Obradoiro faise forte no Sar e logra o segundo triunfo da temporada. Foi ante o Juventud. Desta volta, a vitoria non chegou polo tiro exterior, senón pola fortaleza dun potente xogo interior. Artem Bustoboy, 17 puntos, 7 rebotes e 3 tapóns. Nemanja Radović, 15 puntos e 9 rebotes. Nacho Llobet, 6 puntos, todos eles decisivos no último cuarto. Diante do Juventud emerxeu a mellor versión do xogo interior de Obradoiro. A súa defensa tamén unha defensa moi pegañenta, que estaban moi preto dos nosos tiradores, eso abriu o campo e facilitou tamén que os xogadores interiores tiveran moitas opcións dun contra un, non? O partido percorreu unha montaña rusa no primeiro tempo. 10 minutos iniciais sublimes dos santiagueses cunha gran defensa que lle permitiu coller unha vantaxe de 17 puntos. No segundo cuarto reaccionou a Peña, recortou diferenzas e deixou todo aberto para a segunda metade. Incluso hoy, que nos las prometíamos felices, 16 arriba primer cuarto, los 3, 4, 5 primeros minutos del segundo cuarto, pam, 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 tres hostias y hasta a 5 otra vez, ¿no? O segundo tempo foi un toma e daca. Cobradoiro sempre por diante, pero sen poder abrir unha fenda tranquilizadora. Co partido equilibrado, o cadro santiagués atopou cos seus pivots a vía de auga na defensa do Juventud. Bustoboy, Radović e Llobet asociáronse e acabaron por decidir a segunda victoria da temporada. E como poden imaginar, Diego, o campo estivo especialmente intenso e activo na banda con moitos momentos de cabreo, como ven. Principalmente polo mal primeiro cuarto, pero tamén pola falta de puntos de xogadores importantes. Así de vehemente estivo na sala de prensa. Por tanto, non só que un golpe que non fai dano, dous á vez non fai dano, pero se xuntas os cinco xogadores, entón cando todo romper a tablet. Isto non había pasado nunca. Nunca, nunca. Ah, porque ten que vir de Ourense. Venga. Artem Bustoboy foi o máximo anotador do Obradoiro por segundo partido consecutivo. Contra o Juventud meteu 17 puntos e botou na pista máis minutos que ningún outro xogador. Ademais, colleu 7 rebotes e puxo 3 tapóns. Está empezando a temporada aínda mellor do que acabou a anterior. Artem, sabemos de la progresión que está teniendo e está enorme, ¿no? Bustoboy, 2 metros 16, segue crecendo no Obradoiro. No Eurobásquet quedou o descuberto o talento do ucraíno e de volta en Santiago incorporouse a pretemporada co compromiso de sempre. Traballa, sempre ten un sorriso na boca, é unha persoa moi humilde, tenta facer o mellor por equipo. Cando di que lo que quero que o equipo gañe, estou totalmente convencido. Que xa é casi 3 anos con nós, coñezo ben ou presumo de facelo. Bustoboy, pero tamén Radović e Nacho Llobet. Os homes altos foron clave no triunfo contra o Juventud. Entre os tres meteron 38 puntos. Os tres pivots que teñen o xogo de espaldas, pois tiveron moi ben, non? Tanto Artén como Rado, como Nacho, non? O próximo reto de Bustoboy e do Obradoiro é sorprender o Barcelona no Palau.